padriño non era como a outra xente. Aínda non vin home na aldea que se lle poidese comparar. Todos latrican das mesmas cousas ou calan as mesmas cousas. O padriño era diferente. Paréceme que o estou vendo. Sentado no seu tallo, o pé da lareira, asubía, pensa, fai debuxos co bastón na borralla. Non se anoxa con ninguén. Se lle din algo que non lle gusta, case sempre responde cun sorriso suaviño. E acabouse. Debe ser por iso que lle ouvin decir un día: ás veces, a mellor maneira de explicar algo é calando. Pero cando se lle daba por falar, aquilo era unha sementeira. Predicaba mellor que un frade, e non lle entendían moitas cousas, mais rabiaba por escoitalo. Era, que sei eu, como se erguesen a un polos ombreiros, cunha man de lá, e o levasen voando longe, longe. Domingo pola tarde, en vez de ir a enredar, quedeime con el na cociña. Pregunteille de canto hai. Padriño, cando esmorecen as estrelas? Onde rematan os camiños? Quen puxo os penedos no río? Non había cousa que el non soubese. Que é un amigo? Pregunteille tamén. E botoume tal prédica que aínda me acordo de moitos dos seus ditos. Unha tarde inteira parrafeando da amizade. Un amigo é o mellor que hai neste mundo se o é de certo. Vale máis ter amigos que ter cartos. O amigo dache todo e non quere nada. Morre por ti se compre morrer. Despois desa, notei que me faltaba un amigo. Non era doado atopalo, dicía o padriño, pois dis que os máis deles son de conveniencia. Na escola levábame ben con todos dende que entrei, pero cando sacaron o mestre meu Eladia e fun o máis adiantado, mirábame con mal cariz, como a verdadeiros inimigos. Era a rabecha de me veren lendo e escribindo mellor que a ninguén. Se souberan o que me pasaba con Eladia porque eu deprendía, pero está visto. Sinto cousas que non lle podo contar a ninguén. Teño que aturalas eu. Eu só, como a cando aturei as vexigas e o sarampelo. Pior aínda, pois teño que calalo. Os da casa poden ser ou non amigos dun. Ser nai ou pai non ten que ver con ser amigo, penso eu. Dis que don Leopoldo é amigo dos seus fillos e falan eito de canto hai, pero na aldea non se usa, son costumes da vila. Dende que o padriño me ceibou aquela predicción, botei unha temporada dorido por non ter un amigo, ata que aconteceu a dor presa.